enganchei o teléfono que estaba cargando, collino na man, caeume da mão e xa non sentín que son as maus, xa non as sentín pa nada, e o pé izquierdo nas vedas. Tiroume ao suelo, sei que me levantou, fixo que quixo de min, levei tres golpes na cabeza, aquí nunha nalga. Esta muller que acaban de escoitar é unha das persoas feridas despois de que as alcanzara un raio en Vilalba. Aínda se está recuperando dos golpes a máis das queimaduras. Outro mozo tamén recibiu unha descarga cando se dispoñía a apagar a luz. A tormenta deixou numerosos danos materiais en vivendas e negocios da zona. Boa tarde, hoxe volven a casa todos os galegos que non puideron facelo estes días de atrás para chegaren a tempo a cea de noite boa. Aeroportos e estacións de tren son testemunhas estes días de todos estes reencontros. Estas agora, as imaxes que están vendo, son desta mesma mañá no aeroporto de Santiago. Centos de abrazos que foron os protagonistas dunha mañá de moitos nervios e apuros para chegar. Os de Valencia estamos estudiando ali por un ano e vimos a pasar as vacacións de Nadal con a nosa familia e amigos. Deu totalmente cheo, e moitísima xente, moitísimas maletas, moitísimo todo. Vimos todos por aquí, sí. Ganas, moitas ganas, moita morriña. Aló, pasar a Navidad ca familia, que xa temos un pouquinho de morriña, menos do frío. Donde vais? Xa tiñamos ganiñas de vir. Os mercados galegos viven esta data tan sinalada con actividade intensa. É día de compras para completar os menús de Nadal e tamén para recoller as encargas. Este ano os prezos están polas nubes, especialmente os peixes e mariscos. Aínda así, moitos clientes madrugaron para facérense con o mellor produto e os postos estiveron a reventar durante toda a mañá. O mercado está a tope, hoxe está que non podemos máis xa. Es impresionante, el día de Nochebuena es que es un espectáculo, da gusto venir, aunque nada máis que sea para mirar. Bueno, o que máis se vende sempre no Nadal son os peixes de forno, robaliza, ollomol. Eu xa fai anos que non recordo que fora tan cara, pero a mesa, incluso ahora teño aí apartada 2 kilos que está vendida, e ojalá houbera máis porque a xente quere. Y un día eso, se gasta y punto. Tiras la casa por la ventana. En Vilalba, 2 persoas resultaron feridas despois de ser